Hoxe, 20 de xaneiro, Pontevedra celebra o Día de San Sebastián, o seu patrón, e como é tradición, a corporación entregou tamén os premios Cidade de Pontevedra 2021. Por suposto que recoñecemos as traxectorias dos aquí presentes, pero tamén queremos darlles as grazas como cidade e como individuos, pois sen eles, sen os seus traballos, sen os seus esforzos, sen as súas decisións, sería imposible avanzar como colectivo. Sen eles, sería máis difícil que Pontevedra fose a cidade que hoxe é e que mañán será. Nun pleno extraordinario convertido en acto solemne en un teatro principal engalanado para a ocasión, os primeiros en recoller o premio foron os profesores Vitoria Ogando e Anxo González. Ela de Bos Aires e el de Lugo chegaron a Pontevedra hai 40 anos e aquí decidiron quedar, exercendo como docentes de lingua galega nos institutos Valle Inclán e Sánchez Cantón. Nunca nos pasou polo maxín que nos puideran dar este galardón. E ningún outro dos que recibimos ou poidamos recibir será para nós de tanto valor. Eles recolleron o premio Cidade de Pontevedra como persoas físicas polo seu traballo a prol da lingua galega. Son os responsables do proxecto ogalego.eu, que naceu xa no 2005 e tamén comparten os seus coñecementos na enciclopedia virtual Galipedia. Non gañamos €1 por todo este traballo, pero sí moita fartura no corazón. Se nós recibimos dos nosos pais como agasallo unha lingua e unha cultura, era a nosa obriga facer partícipes aos demais tamén de balde dos nosos coñecementos. E aínda por enriba, dannos este premio. Agora xa non poderemos presumir de traballar por amor á arte. Tocounos a lotaría sen xogarmos. O premio a persoa xurídica recaeu no Club de Tenis de Mesa Monteporreiro. Na súa representación, o seu director deportivo agradeceu a aposta polo deporte que se fai en Pontevedra e resumiu o crecemento da entidade co lema do barrio a Europa. Que vimos dunhas raíces moi marcadas, onde o traballo e a labor social foi inicio. Creo que todos estes anos esta evolución do clube ten moito que ver, non, con ese nacemento como labor social. Álvarez aproveitou a súa intervención para poñer tamén deberes ao goberno local. Pediu a construción dun pabillón destinado ao tenis de mesa en Pontevedra e que a instalación leve o nome do seu pai, Lucho Álvarez, fundador do Club de Tenis de Mesa Monteporreiro.